Hai ainda uns minutos pasaba eu como moitos días pola rúa Farigola número 20. É un camiño que fago de montado porque vai do meu estudio, que é prácticamente o seu lugar onde eu vivo, a tomar o metro para vir aquí ao centro. Sempre que paso por ali, sempre, sen botar un día, lembro a Manolo. Coñecino eu, debeu ser o ano 1960 e algo. Eu era daquela secretario do centro galego deste centro que fun durante 8 anos. E sempre aquí na biblioteca, nun momento en que estábamos todos a traballar en avanzar a biblioteca, que era o gran orgullo deste centro, e supoño que ainda é, pois viña un home máis novo que a min. Hoxe vexo que prácticamente éramos da mesma edade, non? Eu nací, parece ser no 30, porque tampouco está moi claro. A miña tía Natalia dice que eu nací no 27, pero que non me inscribiron hasta o 30. De maneira que eu non sei miña edade, e tampouco sei onde nací, porque eu tería, cando coñecín a Manolo Rodríguez, 30 e tantos anos, outros tiñan 20. Era un gromo de curiosidade cara ao país que logo collou en algunhas cousas realmente importantes, de unha maneira indirecta, cando unha creación da cátedra e da licenciatura en Filología Galega na Universidade de Barcelona. E fixemos unha boa amistade interesante. Ademais, nunha época en que privaba a poesía social, no que a crítica e os poetas pensaban que o que justifica un poema non é só a perfección da forma ou a fermosura da palabra, senón tamén o seu contido. O que chamábamos daquela poesía testemunhal, poesía de testimonio, poesía de loita. Manolo Rodríguez vivía moi de perto o mundo obreiro. Traballaba como administrativo nunha fábrica de motores. Estes son actos mínimos. Aparece por aquí un grupo teatral, por outra banda un conferenciante. Bueno, aquilo era o que daba vida, que daba presencia, que dá presencia cultural a este centro. Cando eu viñen por primeira vez a esta casa, a finalidade do centro era fundamentalmente asistencial. Viña moita xente que tiñamos que axudar con diñeiro, buscar de traballo. A finalidade hoxe do centro galego ten que ser fundamentalmente cultural. Manuel Rodríguez deixou aquí a crónica. Deixou aquí a testemunha escrita daqueles anos en que máis ou menos, aquí vexo Basilio Losada, Pilar García Negro e Víctor Fernández Teixano. Non sei de que falará de min, de Víctor, nin de Pilar García Negro. Hoxe Pilar García Negro é unha diputada do bloque. Penso eu, ele é un home de fe, e penso que posiblemente estará oindo a miña voz e o vosso silencio. Estará oindo. Supoño que non tiña facendo, non vai pensar que vou esta xente cousas dicen. E nada máis. Posiblemente non creo, seguro está, seguiré escribindo libros nos que fale de obreiros no traballo, de obreiros os que a soldada mínima non lles chega o fin de semana, de xente que foi alimentada por paro, do rumor das máquinas, do esforzo tenaz por vivir día a día e por vivir con dignidade. A obra de Manolo Rodríguez justifícase de cheo por esta vontade de estar os que sufren, os que traballan,
con aqueles que son víctimas dunha historia que ademais conta os outros nunha lingua